O Festival Internacional de Curtametraxes Xociviga proxectará un total de 32 curtas de 22 nacionalidades entre o 19 e o 23 de novembro no Auditorio Manuel María do Carballiño. A programación inclúe a estrea de 18 curtas internacionais e 4 en España, ademais da estrea mundial de As Maos da Pulpeira, de Silvia Cachafeiro, que inaugurará o festival mañá día 19. É unha das cousas máis especiais que podemos traer este ano, que é a estrea mundial da curtametraxe As Maos da Pulpeira, de Silvia Cachafeiro e producida por Matriusca Producións, que se rodou xustamente na Vila do Carballiño e arredores, en zonas da provincia de Ourense, e ademais conta coa colaboración do Concello do Carballiño, da Diputación de Ourense, tamén do Agadic e da ICA, e podemos ter a oportunidade de ver por primeira vez esa curtametraxe que conta a historia dunhas pulpeiras nos anos 50 e utilizou no seu casting a pulpeiras reais. A Xociviga comenzaban o ano pasado unha nova etapa, convertidas agora nun festival. Si, a Xociviga, estiveron durante 40 anos, nos 80 obviamente foron un referente do cinema en Galicia e un centro de referencia para achegarse a descubrir cinema, pero co paso do tempo esa idea diluíuse e acabouse convertendo nunha mostra de películas que carecía dun interés específico, dun valor particular que fixese necesario ese festival. Entón, nós o ano pasado, a propósito do 40 aniversario, decidimos rebautizalo como Ano Cero e como Festival Internacional de Curtametraxes, podendo facer isto que facemos, traer estreas ao Carballiño e facer que as nosas particularidades fagan do festival algo especial. Nesta edición agardan ter tamén unha boa resposta por parte do público. O único objetivo é todo aquel que queira disfrutar de unha programación moi delicada e moi seleccionada de entre máis de 1000 curtas que se presentaron ao concurso, conseguimos unha programación de 32 pezas a competición, que xa podes ver a proporción, canto se destilou, digamos, esas propostas. Entón, entre o xoves e o sábado teremos sesións ás 5:30, ás 7 e ás 8:30, totalmente gratuitas no Auditorio Manuel María do Carballiño, onde poderemos descubrir curtas de todos os países. De feito, temos máis de 22 nacionalidades participando e haberá, ademais, 18 estreas en Galicia, ou seja, serán pezas que se poderán ver por primeira vez en toda a comunidade na nosa vila, e 4 estreas en España.